Que tal, como están? Benvidos a un novo preguntoiro hoxe en clave musical, porque este sábado que ven remata o certame Santi Autor despois de máis de 30 concertos nos últimos 3 meses. Remata cun compostelán con Freddy Leis, que nos acompaña hoxe aquí no plató. Freddy, benvido, moi boas. Moi boas. Pois como dicimos, pechas este certame do Santi Autor, un certame que empezou así a modiño, pero que está totalmente consolidado, non? Contame un poquinho que é para ti o Santi Autor. Bueno, pois moi importante porque, ademais de que eu son daqui de Santiago, o primeiro concerto que fixe na cidade foi dentro do Santi Autor, na Sala Sonar. Entonces, creo, se non me equivoco, que o cuarto concerto que fago xa no festival. E nada, ilusión porque é como colofón, pechas o festival e ademais na Sala Capitol, que é a primeira vez que toco ali. Pois efectivamente, ti empezaches no Santi Autor, podemos decir que evolucionaches un pouco como o Santi Autor. Empezastes así, sen facer demasiado ruido, e ao final, pois, ti xa tiveches moito éxito, moitas máis salas fora de Santiago, fora de Galicia, a nivel nacional. Que queda dese Freddy que comezou dando concertos pequeniños? Recordo que subías a túa música a SoundCloud, que é unha plataforma onde un pode presentar os seus proxectos, aí comezouche a seguir moita xente. Que queda dese Freddy? Pois queda todo. Ao final son a mesma persona, sí que cambiou, que pouquiño a pouco, pois cada ano que pasa, cada concerto que pasa, anímase a vir un pouquiño máis de xente, non? E a xente coñece as cancións. Entón, bueno, son o mismo tío ilusionado ca música e tratando de loitar para que isto dure moito tempo. Pero que sente un cando agora vas a salas e enches salas e salas grandes? De feito, a Sala Capitol é unha pedazo de sala. Vas ter seguro éxito ao cheo absoluto. Non sei que sentes un pouco cando ves a todos eses seguidores que queren escoitar a túa música. Pois sobre todo moita alegría, porque é o que che dice antes, que o ser daqui, non? E que a xente propia da cidade che apoie, e de alguma maneira eu empecé a crecer aquí musicalmente. E a raíz dos concertos aquí, pois despois tive a oportunidade de ir a Madrid, ou Barcelona, ou Andalucía, por aí. Entón, que sinto? Pois felicidade, porque cando eu decidí subir a primeira canción a SoundCloud un domingo, fixeno simplemente por veña, a ver que pasa, non? Tampouco sin inquietud de chegar a un sitio concreto. 4 anos despois vexo que a cousa pois foi funcionando, evolucionando, e a ver que tal vai este sábado na Capitol. Bueno, pois tiveches unha boa idea. Nese momento viches a luz. Non me arrepinto, a verdad que foi unha boa decisión. Bueno, ademais tiveches unha canción que falaba de Santiago, e esa canción foi un total éxito, arrasou. Eu non sei se che terían que dar aquí un plus da Concellería de Turismo ou algo, porque vendeches Santiago dunha maneira pois moi especial, non? Sí, a verdad que, bueno, eu dixen nun momento da miña vida que xa estaba ben de escribir o amor e o desamor, que Santiago merecía unha canción polo cariño que lle teño, non? Faime ilusión porque cando vou tocar, non só en Santiago, non? Cando vou tocar por España, a xente de fora pídeme Santiago e coñecen as letras de Santiago. Entón, é moi bonito chegar, non sei, pois a Sevilla ou a Madrid, e que a xente dali cante unha canción a túa cidade. A verdade que está moi ben. Bueno, no 2015 gravaches un EP Días Grandes. Como funcionou? Como foi esa primeira publicación, digamos? Pois moi ben, porque era o primeiro traballo de alguma maneira un pouquiño máis profesional. Creo que son 6 cancións que han funcionado moi ben, que os videoclips tamén, pois en plataformas digitais tamén están funcionando moi ben, e que me están abrindo bastantes portas. Entonces, moi agradecido a ese grupiño de cancións, pero con ganas xa de mostrar cousas novas, porque un vai vivindo máis cousas, máis experiencias, e xa ten ganas de sacalo fora. Bueno, de feito estás gravando un álbum xa potente, non? Sí. Podemos dicir. Sí. Non sei se remataches xa ou se ainda está en proceso. Estamos aí na mitad da produción do CD, pero bueno, penso que para septiembre, outubro estará xa no mercado. Non sei se o sábado vas a cantar algunhas desas cancións. Cal é o teu repertorio? Podes dicilo ou igual gardas algunha sorpresa, non sei? No, podes dicir, sí.
bueno, cantarei as cancións evidentemente que están no EP, que saliu a finais de 2015, outras que non están gravadas pero que xa son comuns e normais nos meus concertos, e algún adianto tamén do CD novo, non? Tamén un lle apetece dar unha píldora pequena de algo novo. Hai que ir xa facendo, non? Dando un pouquiño de pistas de como vai ser a cousa. Sí. Pero, bueno, supoño que será un pouco seguindo o teu estilo de sempre. Ou queres dar algún xiro, non sei. Bueno, manteño un pouco a esencia, é dicir, hai cancións íntimas como hai no EP, pero sí que creo que hai unha evolución a cancións un poquinho máis vivas, máis alegres, que representan mellor o momento vital no que me encontro. Bueno, a ver que lle parece a xente. Eu penso que vai sorprender porque probablemente moita xente se espere outra cousa, pero, bueno, confío moito no que hai dentro e a ver que tal vai. Bueno, tenemos que estar atentos entón, porque estás deixando así algunha pistiña de que ao mellor algo diferente atopamos por aí. Algo seguro. Non sei que tamén que se sente un pouco cando ti, pois non hai moito tempo eras o que agardabas que un artista ou un cantante que ti seguiras pois sacara un novo traballo e agora eres ti o que vas sacar ese traballo e haberá moita xente que este a esperar, por eso, polo que vas facer, non sei que se sente ese emoción, se responsabilidade tamén por saber se vai a gustar. Emoción, sobre todo. Evidentemente, eso acarrea tamén unha responsabilidade, porque de alguma maneira hai xente que sai da súa casa, paga unha entrada para vir a un concerto ou fai kilómetros e sentes como sintes a necesidade de satisfacer a xente que ven a escoitarte ou que está esperando ese disco. Pero, bueno, penso que un ten que ser fiel ao que sinte e sacar algo que a mí me emocione, e se a mí me emociona, creo que será moitísimo máis fácil tratar de transmitirlle a xente. Un cando analiza ben as letras de certas cancións, no teu caso, pois son moi de analizar, porque sempre contas algo, quero dicir, non son letras pois para vender unha canción, senón que ti queres contar algunha historia, pois non sempre pensa que é todo autobiográfico, non sei se é o teu caso. Mayoritariamente sí, porque penso que é moito máis fácil transmitir algo, unha sensación ou unha vivencia, si a viviches en primeira persoa e na túa pel. Entonces, bueno, pois máis ou menos o que conto nas cancións sempre falo de min, sí. E un sente algo de pudor ou algo cando un pouco te estás a desnudar, non? Diante da xente cunha canción. Sí, xa me dixeron algunha vez. A verdade que eu, personalmente, na miña vida a diario, son unha persona bastante reservada, un pouco tímida, pero sí que encontro nas cancións ese momento no que eu podo soltarme e desnudarme, non, musicalmente falando. Pero bueno, o sea, creo que a música son sentimentos e hai que expresados así. Bueno, decíamos antes que comezaches a ser xa moi coñecido por diversos puntos de España, xa estiveches en salas importantes, pero tamén estiveches acompañando xa a artistas importantes, por exemplo, estiveches con Malú, con Alejandro Sanz, que foches o seu acompañante de xira. Sí, o verán. Algúnas actuacións. Sí, a verdade que foi unha experiencia moi bonita, máis unha desas datas, bueno, eran Valencia, Coruña e Barcelona, entonces de alguma maneira tocar aquí tamén cerquiña da casa en Coruña estivo moi emocionante, a experiencia pois increíble, porque pasas de tocar, pois, non sei, en salas de 200, 300, 500 personas a tocar diante de 12.000 personas, entonces o cambio é considerable. Iso impresiona, non? Impresiona moito. Eu teño recordo de salir en Valencia, sobre todo, na Plaza de Toros, era como, impoñía moitísimo, porque era como en redondo, os nerviosismos, os nervios, vamos, antes de sair son moi grandes, pero despois disfrutas moitísimo. Pero como foi un pouco ese momento en que, bueno, non sei como é o proceso, ou que che din, vas ir con Alejandro Sanz? Non sei un que pensa, ou como foi ese momento? Bueno, evidentemente moi emotivo, porque recordo que estaba na miña, acababa de despertar en como as 9 da mañán, chamaronme dicindo, oye, que Alejandro escoitou as túas cancións e quere invitarche a cantar. Foi el mesmo, non? O que se fixou en Tinto? Sí, bueno, nese momento nos compartíamos a oficina de representación, que se chama RLM, e bueno, pasaronlle as miñas cancións, escoitoinas, e chamou a oficina para dicirlle que, oye, que se veña a abrir algúns concertos meus da gira Sirope de Verán,
pois imagínate a miña cara, non? A miña expresión, pois unha alegría enorme. E como vive o teu entorno todo este crecemento no mundo da música? Porque supoño que moitos amigos ou a familia te vería dende pequeno, pois facer os teus avances, pois seguro que estabas aí sempre ca túa música, e de repente, pois, como decimos, apareces aí no panorama, vas medrando. Como se vive pola súa parte? Bueno, eu penso que tampouco lle causa ningún cambio, non? Porque ao final están comigo día a día e igual que eu vamos vendo os cambios poquinho a pouco e día a día. Pero bueno, que sei, pois miña nai sí que se alegra que o mellor vai a algún sitio e lle din, pois, oye, escoitei o teu fillo e gústame moito, tal. Pois a ela evidentemente gústalle, non? E faina feliz, e a min tamén, cando pasan eso. Entonces, ben, con normalidade. Mira que decimos moitas veces iso de que é complicado ser profeta na túa terra, porque é verdade que sempre valoramos o que ven de fora, non? O mellor, pois, poderíamos ter aquí a un artista xenial e porque é daqui non o valoraríamos. Se viñera doutra parte, pois o mellor prestábamos máis atención. A ti non che está a pasar iso, non? Porque é verdade que aquí pois tes moito seguimento, non? Sí, a verdad que desde que comecei en Santiago sempre se me apoiou moitísimo. É certo que uns dos temas que abriu esas portas foi o de Santiago á cidade, non? Al final convertiuse de alguna maneira medianamente viral pola cidade. Entonces abriume portas e gracias a ese tema pois moita xente puido coñecer o resto de cancións. Bueno, pois vamos rematar como empezamos falando dese Santiautor, e dicía eu no comezo que foron máis de 30 concertos en 3 meses. Sí. Este festival medrou moitísimo e está lle dando oportunidade a moitos artistas. Que che parece que se faga unha iniciativa deste tipo e ademais que vende do ámbito privado, porque xurdiu na Sala Sonar dos seus responsables, non? Sí, pois a verdade é que sobre todo creo que deberíamos de sentirnos orgullosos na cidade, porque este festival, ti saes de Galicia e vas a calquer punto de España, é moi coñecido, ten moito nome, e comezou sendo, me dicían outro día os responsables do festival, tanto Miguel como Suso, que o primeiro ano, a primeira edición eran 5 concertos e o que distí, agora creo que son 6 ou 7 anos despois, son 32. Entonces, a verdade que é unha iniciativa preciosa, penso que temos que ir, vamos, orgullosísimos dela. Pois unha iniciativa que xurdía, como decimos, na Sala Sonar, que é unha sala pequena, máis de contacto coa xente, e que en algúns casos xa se tivo que abrir a outros escenarios, xa hubo concertos no Auditorio de Galicia, no Teatro Principal, en outros escenarios, como dicimos. Quería preguntarche a ti que formato che gusta máis para actuar. Gustache ese contacto directo co público en sitios pequenos ou, como dicías antes, de repente ver un espazo con repleto de xente? Home, creo que as dúas cousas teñen o seu punto interesante. Gústame moito o contacto cando é un concerto pequeniño, porque hai un contacto visual, de alguma maneira, pois, abordas as cancións de forma diferente, non? Tipo de xogar un poquinho máis con mirar a unha persoa, ou susurrar máis un tema. Con banda, evidentemente, pois, en espacios máis grandes tes xa que tirar de cancións un poquinho máis enérgicas, porque ao final é moita xente e en líneas gerais é o que máis funciona. Pero, bueno, a min gustame o escenario, entonces dame igual o formato, o que me importa é tocar. Bueno, vales para todo logo, non? Para un formato máis íntimo e para dar un pouco máis de vidilla, podemos dicir. A idea é esa, esperemos que así sexa. Bueno, pois ímonos ir despedindo e nada máis que convidar a quen nos estea vendo a que vaya o sábado á Sala Capitol a despedir ese Santiautor con Freddy Leis. Agardemos que todo saia moi ben e veremos a ver que nos tes preparado para ese novo disco. Moitísimas grazas, Freddy. Nada, gracias a ti. E deixámolo aquí, volveremos mañá con máis entrevistas, como sempre aquí no Preguntoiro. Graciñas.